Un dos grandes proxectos de Arousa das casas modernistas continúa avanzando. Co groso das obras xa rematado, o Concello traballa agora na dotación de equipamentos para estas instalacións. Na que será a nova biblioteca municipal na Casa de Godoi acaba de instalarse o mobiliario dos 2 andares xunto con todo o sistema informático. A súa adquisición foi posible grazas a unha axuda da Xunta. Esa subvención o que nos axudou foi para meter o sistema informático de todo o local, protexelo da luz a través de cortinas. Compramos o que é o tema de ordenadores para os rapaces e non tan rapaces que queiran utilizar as instalacións a nivel informático e para facer traballos. Todo o tema de mesados que están dentro das aulas de informática que foron feitos a medida, as mesas e sillas que hai tanto na planta de arriba como na de abaixo para o que é ubicar casi toda a zona infantil e xuvenil e a zona de adultos. En total investíronse 42.000 euros, deles 30.000 proceden da achega feita polo Goberno galego, máximo que contemplaba a liña de axudas a que se acolle o Concello. A Xunta fixo unha aportación en base a unha orde de axudas que quitou o ano pasado e que o Concello de Illa de Arousa concurriu con un proxecto magnífico, porque a verdade é que, ahora que podemos comprobalo, pois moi acaecidas, é moi satisfactorio pois ver que os concellos nesas vías de colaboración que abrimos a eles desde a Xunta, pois se acollen e logo fan inversións e executan proxectos deste calado. O traslado dos fondos da antiga biblioteca municipal a estas novas instalacións xa está en marcha. Calcúlase que a máis tardar este espazo podería estar aberto ao público a comezos de abril. Con todo, nas casas modernistas aínda quedan tarefas pendentes como o arranxo desta outra zona. O Concello está traballando no proxecto que ten que contar co visto bo de patrimonio. Non temos previsión de data por unha sencilla razón. Hai que pedir permiso ao patrimonio e o proceso é largo. Pero sí se ten previsto polo menos adecentar o que é o entorno para que se poida acceder por aí, facer un pequeno xardín, protexer os pilóns e se nos dá para todo, pois para todo. O delegado da Xunta aproveitou a visita para felicitar o goberno local polo esforzo feito para a recuperación das casas modernistas. Comprometeu todo o apoio do Executivo galego para sacar adiante coa maior axilidade posible a rehabilitación dos espazos afectados por patrimonio.